Mira, pillar a un inda sin sentar, o outro si, isto non é todos os días. Mira, non se pode, o sonido non se pode apagar, así hasta acá. Porque avisar cando o sonido a ver se vou. Pero xa se escoitaba todo. Non dijiste nada, tampouco. Xa perdí. Tipo cando hasta que me vexas en modo partidor, que me vexas en modo tal, Yo estoy. Gracias. Pero a lo mejor no tenéis los de momento. Estás ahí rozando el palo, ¿eh? Pero podes repetir. Podes repetir. Bueno, ahí no hay precandidaturas, pero... Bueno, moi bons días a todos e a todas e moitísimas grazas pola vosa presencia aquí outro venres noutra xunta, noutra rolda de prensa posterior a unha xunta de goberno que vimos de celebrar. En esta xunta mobilizamos 4,6 millóns de euros en materia de xuventude, infraestructuras deportivas, turismo e investimentos en concellos. Ao detalle, 100.000 euros para apoiar o programa Erasmus Plus da Universidade de Vigo. Outros 100.000 euros para os workshops de turismo do 2025, 140.000 euros para infraestructuras deportivas no Concello de Vilanova de Arousa, 1,3 millóns de euros para o convenio co Concello de Pontevedra para as obras do vial de Mollabao, como xa anunciou o vicepresidente, e cerca de 3 millóns de euros para avanzar na mellora de estradas provinciais, en concreto 4. 420.000 euros para a EP 5.201 en Arbo, 520.000 para a EP 6.101 en Dozón, a mesma contía, 520.000 para Cuntis, para a EP 8404, e máis de 1,5 millóns de euros para a EP 2601 no Concello de Mos. E comezamos facémolo poñendo foco na xuventude, o futuro desta provincia. Deste xeito, hoxe aprobamos un convenio de colaboración coa Universidade de Vigo por valor de 100.000 euros para contribuir aos programas de intercambio internacionais Erasmus Plus Estudos e con países extracomunitarios. En concreto, estes recursos van a permitir outorgar un total de 100 bolsas por un importe de 1.000 euros cada unha que contribuirán os gastos que teñen que afrontar a estadía destos 100 estudiantes dos campos de Vigo e de Pontevedra. E o noso objetivo con estas axudas cal é? Pois promover a participación do alumnado universitario nos intercambios formativos e tamén contribuir á súa formación integral e á súa adaptación ás exixencias do mercado laboral en Europa e no resto do mundo. Polo que se trata, sin dúbida, dun investimento fundamental. Xa me tedes escoitado que a nosa xuventude é o futuro desta provincia e, polo tanto, todos os esforzos merecen a pena e queremos que teña un gran futuro esa provincia, que é o mesmo que decir que un gran futuro o de provincia de Pontevedra. E falando de futuro, pasamos a falar dunha actividade que vamos a desenvolver no ano 2025 e para que estamos xa activando as engrenaxes porque hoxe demos luz verde aos workshops de turismo do vindeiro ano, con un investimento de algo máis de 100.000 euros para o servicio de asistencia técnica. E facémolo porque queremos seguir desenvolvendo estes eventos de promoción do destino Rías Baixas que teñen sempre un enorme éxito. E non hai máis que ver as cifras dos dous últimos que tivemos en Málaga e Madrid, onde personalmente, acompañado da deputada, eu pude asistir a ver in situ todo o que ali se realiza, e foron dúas citas onde houbo máis de 150 operadores que organizamos, repito, en o noso territorio fora das nosas fronteiras, porque para nós é fundamental compartir con todo o mundo as experiencias 100% Rías Baixas. E continuamos agora, o facemos falando de novos recursos do segundo plan de infraestructuras deportivas. Un plan que está dotado con 8 millóns de euros, que medrou o doble
4 millóns de euros máis con respecto ao do ano anterior, e a semana pasada arrancábamos co anuncio dun investimento de 110.000 euros no Concello de Cotobade, e nesta Xunta de Goberno tócalle a quenda ao Concello de Vilanova, que recibe 140.000 euros para o campo de fútbol Monte da Lomba na parroquia de San Miguel de Eiro. Esta obra vai a ter un orzamento total de 215.000 euros, vai a consistir en renovar o céspede artificial desta instalación deportiva na parroquia de San Miguel de Eiro por un de nova xeración, xa que o actual presenta un desgaste excesivo. Así que, xa digo, avanzamos na distribución dos recursos deste segundo plan de infraestructuras deportivas que está a transformar todo o que ten que ver cas instalacións deportivas, ben sexa mellorándoas, modernizándoas ou creando outras novas. E pasamos ora a esta cidade, a Pontevedra, porque, como xa lles adiantou o vicepresidente Rafael Domínguez hai uns días, hoxe aprobamos o convenio de colaboración co Concello de Pontevedra para as obras de conexión entre a Avenida de Marín e a Rúa Rosalía de Castro, que contan cun orzamento próximo aos 1,3 millóns de euros. Rapidamente, porque xa lles facilitou a información o vicepresidente, estas obras van a estar financiadas na súa totalidade pola Diputación de Pontevedra e deberán estar rematadas antes do 31 de decembro de 2026. A actuación vai a permitir desconxestionar e diversificar o tráfico ao seu paso pola Rúa Rosalía de Castro, derivando hacia a Avenida de Marín, ademais de crear espazos máis amplos para os peóns, por suposto, garantindo en todo momento a seguridade e a mobilidade sostible e tamén o calmado de tráfico. E seguimos desta maneira, investindo na cidade de Pontevedra, desde a lealdade institucional e a estreita colaboración co Concello, e para dar respostas á cidadanía con todos estes proxectos transformadores como os que estamos poñendo en marcha e que semanas atrás había outros de características similares, que era a aprobación do convenio para a Rúa 12 de novembro. E rematamos xa falando de investimentos en estradas provinciais, porque nesta Xunta de Goberno aprobamos fondos para do que se van a beneficiar 4 concellos: Arbo, Dozón, Cuntis e Mos, no que imos investir preto de 3 millóns de euros. E vou un pouco detallar por encima, e logo nas notas de prensa que remitiremos irá máis polo miúdo. En concreto, no que se refire ao Concello de Arbo, aprobamos o expediente para contratar por valor de 420.000 euros as obras de mellora da mobilidade peonil do treito antigo da EP 5201 Arbo, Cabeiras, Barcela, na contorna da igrexa de San Sebastián de Cabeiras de Arbo. Trátase dunha obra que imos a financiar desde a Diputación ao 100%, o 20% que lle tocaría aportar ao Concello, porque aí hai servicios municipais, 83.000 euros, pois o Concello vai facer esa achega cos fondos do Plan Máis Provincia, un plan da Diputación que poñemos a disposición dos concellos. E, por outra banda, en Dozón, aprobamos tamén o expediente para contratar a reposición de firmes de EP 6.101 Bidueiros Amedo, cun orzamento total de 520.000 euros. Neste caso, imos a repoñer o firme de algo máis de 7.500 metros desta estrada provincial que se atopa moi deteriorado. En Cuntis, aprobamos o proxecto para as obras de melloras da seguridade viaria na EP 8.404 Piñeiros Arcos, cun orzamento de 520.000 euros. En concreto, aquí a actuación vais a desenvolver nun tramo de 400 metros desta estrada provincial na que realizaremos novo saneamento, sinalética e capas de formigón. E, finalmente, hoxe aprobaremos o convenio co Concello de Mos para a seguridade viaria e mobilidade peonil na EP 2601 Mos Puxeiros, cun orzamento de máis de 1,5 millóns de euros. En canto ao orzamento, o 80% é achegado pola Diputación, é dicir, máis de 1,2 millóns de euros, e o 20% restante polo Concello de Mos, 300.000 euros. E que imos facer? Pois aquí
imos a crear un itinerario peonil dunhos 1.350 metros de longitude, ademais do pavimento da calzada e a instalación de elementos de calmado do tráfico. En definitiva, que, como xa dixen en algunha ocasión, o noso obxectivo é avanzar na transformación das estradas provinciais e aquí temos unha mostra. Son 4 proxectos que hoxe demos luz verde en 4 concellos e nos que imos alongar a vida destas infraestructuras e tamén algo moi importante, mellorar a seguridade cidadá. E fora de Xunta de Goberno, pois unha cuestión, fora non, senón que era algo que incluímos a maiores da orde do día, previamente realizada para a convocatoria, pois nesa Xunta de Goberno fixemos unha declaración que ten que ver cos acontecementos ocurridos a consecuencia da dana en concellos da Comunidade Valenciana, en Castela-A Mancha, en Andalucía. Polo tanto, desde a Xunta de Goberno da Diputación de Pontevedra, nesta declaración da Xunta de Goberno, queremos facer constar que, primeiro, defender a unidade de todos ante esta catástrofe e trasladarlle a solidaridade aos familiares das vítimas e persoas desaparecidas, así como cantos perderon a súa casa. Segundo, compartir a predisposición e apoio necesarios á hora de favorecer e implementar todas aquelas declaracións e plans de axudas que establezca o Goberno de España e os seus gobernos das comunidades autónomas. Terceiro, valorar o traballo insustituíble das forzas dos servizos de protección civil e emerxencias, as forzas armadas, as forzas e corpos de seguridades do Estado, en particular salientar a solidaridade, sempre do servizo público do que fixeron gala os bombeiros do Consorcio Provincial de Pontevedra para a prestación do Servizo contra Incendios e Salvamento que se desplazaron ata Valencia. 4. Agradecer a disposición mostrada por todo o país, en especial aos voluntarios anónimos. 5 e última, solidarizarnos con quen noutras comunidades autónomas de España pois están sofrindo tamén as consecuencias da dana. E isto, xa digo, son a grandes rasgos os 5 puntos que quixemos facer nesta declaración de Xunta de Goberno. E pola miña parte non teño máis nada que engadir e quedo á espera de que formuledes algunha pregunta. Ben, pois non habendo, vémonos para a semana. 1.000.000 de grazas.